E continúan, como saben vostedes, os problemas coa TDT. Neste momento a situación sigue sendo preocupante en canto a recepción en varias parroquias e neste caso sigue instando a Xunta de Galicia a buscar solución a algunhas delas. Pois ben, o que se condiciona, lógicamente, é o apagón en canto a zona local. Como saben vostedes, a estrada non está na demarcación de Santiago, na demarcación que corresponde á estrada dende o Monte Pedroso, que foi o primeiro en apagarse por esos problemas de recepción. A estrada corresponde a outra demarcación, neste caso é a demarcación de Arousa, e condicionase o arranxo de ese repetidor precisamente a posta en marcha do que é a zona da estrada dentro do chamado apagón digital. Por lo tanto, trataríase de poñer en marcha a zona de Vilagarcía. O concelleiro de Cultura, Manuel San Martín Ovelleiro, acompañaba hoxe a unha delegación da empresa encargada pola Xunta de Galicia para o paso a TDT dos equipos de emisión analóxica no noso municipio. A misión destes técnicos foi estudiar as posibilidades de converter a tecnoloxía digital ao microremisor situado en Liripio. Segundo explicaron, estes técnicos enviados pola Administración, e despois de facer esta mañá a comprobación in situ, esa adaptación quedará condicionada ao paso do servicio digital do emisor situado no Monte Xesteiras, o que ofrece sinal a parte da estrada. Se o sinal ofrecido por aquel resulta suficiente, tras efectuar as medicións de cobertura correspondentes, descartarase a necesidade de adaptar o equipo de Liripio. Segundo se informou nunha xuntanza celebrada o pasado 18 de febreiro, o que asistiron representantes municipais e tamén de Retegal, a empresa pública de telecomunicacións, todo pasa por rematar os traballos necesarios para a conversión dos Xesteiras a mediados deste mesmo mes nun monte que será o punto de referencia para a nosa comarca en canto ao que a televisión digital terrestre.